O 9 de xuño celébranse as eleccións ao Parlamento Europeo. Votar garantiza os nosos dereitos como cidadáns. O noso voto garantiza a loita contra a exclusión, a pobreza e os discursos de odio. Dende APES animamos a exercer o teu dereito a voto para mellorar a empregabilidade das persoas vulnerabilizadas, apoiar proxectos escolares para un arraigo social efectivo e propoñer alternativas de vida para persoas reclusas que buscan unha segunda oportunidade. A Unión Europea é vital para frear os discursos de odio, a aporofobia e o racismo que poñen en perigo os dereitos de moitas persoas. O 9 de xuño, vota!